La oposición de Salceda de Caselas hace balance de los primeros 100 días de gobierno bipartito. Según el portavoz popular, PSOE y BNG, lejos de apretarse el cinturón en esta nueva legislatura, han incrementado los gastos municipales, sobre todo en sueldos. Después de que durante 4 años o bigoberno os veciños a Ceda lle costase máis de 200.000 euros nos últimos 4 anos, vemos que, a pesar de que desde este partido se criticou duramente e exiximos que reduciran moito a partida en salarios, pois vemos que siguen todavía gastando máis, non? Xa ni chegaba ben o que cobraban, sino que ahora mesmo este novo goberno lle vale aos acedenses 30.000 euros máis cada ano, o que significa que nos próximos 4 anos se van a gastar 120.000 euros a maiores do que viñan facendo nos últimos 4. Co cual, e resumindo, se sumamos os 4 anos que estuveron gobernando e lle sumamos os 4 anos que posiblemente sigan gobernando, porque veremos o que pasa no futuro, se sumamos esas dúas partidas orzamentarias, nos van a valer a todos os arcedenses máis de 600.000 euros a maiores co anterior goberno. É dicir, se van a gastar máis de 100 millóns de pesetas solo en sueldos a maiores co anterior goberno do Partido Popular. En este momento, 9 personas cobran un sueldo mensual de las arcas municipales, a pesar de que la deuda del consistorio supera los 3 millóns de euros. O noso concello a día de hoxe ten unha deuda maior de 3 millóns de euros. Incrementouse nos últimos 4 anos unha porcentaxe dun 20%. Solo en electricidade debemos máis de 150.000 euros. Debemoslle aos servicios de correos 3.000 e pico de euros. Debemoslle a proveedores, é dicir, a xente que traballa, a empresas que traballa para o noso concello, máis de 1.800.000 euros e así un longo etcétera. Pero ante isto, o goberno local, en vez de tomar medidas de reducción do gasto, sobre todo empezando polo capítulo de retribucións aos nosos gobernantes, que é fundamental, e xa dixen antes, e volvo a insistir, que é fundamental reducir esa partida drásticamente, pois vemos que todo o contrario, gastamos no que non debemos e, sobre todo, en sueldos políticos. Mientras que el bipartito de Salceda invierte en sueldos, la limpieza en el municipio deja mucho que desear. El Partido Popular critica que el Ejecutivo local no se preocupe por cumplir la normativa. Non se pode ser moi optimista, non? Sobre todo pois, despois de ver que durante 4 anos o único que fixeron foi incumplir sistemáticamente moitas das súas promesas, vemos que ahora mesmo pois, levan 100 días este novo bipartito, o BNG PSOE, e que as cousas xa non é que sigan igual, senón que vemos que cada día van a peor, non? Vemos que hai servicios que cada día pois, non son tan eficaces como nos últimos meses, sobre todo, por exemplo, pois, o tema da recollida de basura, que vemos que hai moita necesidade de contenedores e moitas das parroquias e que pois, non se repoñen ou ese servicio non está ben planificado para que a xente teña un bo servicio a día de hoxe. E que moitos veciños pois, teñen que incluso barrer diante dos seus propios portales para que eso non suceda a acumulación de basura, e sobre todo pois, os excrementos dos nosos veciños que teñen eses animales e que vemos que non o recolle moitos deles. Por tanto, eu creo que o goberno ten que facer cumplir dunha vez por todas a ordenanza municipal que exixe a recollida deses excrementos e tamén obligarle a eses propietarios que se sean un pouco máis cuidadosos, porque temos que pensar que aquí vivimos todos e hai que respetarnos mutuamente, ¿no? Ante esta falta de autoridad por parte del concello, Santiago Rodríguez se dirige a los vecinos, a quienes pide que velen por la imagen de su pueblo. E lle pedimos a esas persoas que teñen eses cans, pois que por favor recollan eses excrementos, porque ao final, pois os demais pagamos as consecuencias ou pagan as consecuencias de que non se recollan. Se non temos unha imaxe de limpieza, de orden e de convivencia, pois mal vamos e, polo tanto, non seremos capaces de traer a novos veciños que nos veñan a visitar, ¿no? El Partido Popular lamenta que el gobierno bipartito gestione sin pensar en los vecinos, malgastando el dinero cuando hay otros que esperan a que el trabajo llame a su puerta.